A xerente de Suelo Empresarial del Atlántico, Beatriz Sestallo, desprazouse ata Rianxo para reunirse con representantes do Concello e da Asociación de Empresarios. O obxectivo desta xuntanza era recoller as demandas e necesidades do empresariado da vila para favorecer a implantación de máis firmas no polígono de Té. Queremos, por un lado, escoitar as necesidades do empresariado, non sempre, según os sitios, requiren as mesmas cousas, os mesmos requisitos, e ademais, pois tamén queremos informar de primeira man, porque que si nos estamos dando conta é que en xuntanzas con empresarios ten ás veces prexuízos respecto ás dificultades de asentarse nun polígono industrial que non son reais. Polo tanto, dende logo que conten con toda a información, que saiban todas as facilidades que supón estar, que a súa empresa se sente nun asentamento, valga a redundancia, como o polígono industrial de Rianxo, e ver entre todos, Concello, empresarios, SEA, que podemos facer para seguir avanzando neste eido. Na actualidade está ocupada máis da metade da superficie empresarial, aínda que dende o Concello agardan darlle o pulo definitivo para completar a venda das parcelas e mesmo plantexar unha ampliación. O polígono creemos que efectivamente é un dos polígonos que está moi ben situado, conta con todos os servizos neste momento e por fin, pois de alguma maneira, estamos dándolle volta, neste momento xa hai menos parcelas por comprar que parcelas vendidas, non? É algo que por fin se produce, non? O que nos leva a ser optimistas, aínda que a todos, evidentemente, por eso estamos aquí, queremos un polígono completo, no planeamento xa se manexa incluso unha pequena ampliación, por si fora necesario, porque estamos esperanzados de que continúen vindo e asentándose empresas neste polígono empresarial. O Parque Empresarial de Té conta con todos os servizos de depuración, alumeado e dotación de banda larga e está emprazado nun lugar estratéxico con acceso moi próximo á autovía do Barbanza.